Ola, moi bo día, somos Nerea Couselo e Chus Caramés, educadoras de Xandovela, e fomos convidadas para vos falar da nosa experiencia no deseño e desenvolvemento de actividades e proxectos de socialización en galego para crianzas, e máis concretamente sobre o emprego do xogo como ferramenta para conseguir este obxectivo no seu tempo de lecer. Mas antes de nada, vemos preciso poñervos en contexto sobre quen somos e, sobre todo, cal é a nosa visión e as nosas premisas de actuación fundamentais, así como as nosas áreas de intervención. Seguidamente, falaremos vos de algunhas actividades que desenvolvemos e concluiremos con algunhas valoracións xerais que tiramos da nosa práctica diaria e das que teremos oportunidade de debater e ampliar con vos na sesión presencial do vindeiro 4 de novembro. Daquela, comezamos explicándovos un pouco por riba quen somos, pero cal imos facer unha pequena presentación, imos compartir con vos unha pequena presentación. Pois ben, Xandovela naceu no ano 2005 da man de persoas educadas no asociacionismo xuvenil e cultural e formadas no ámbito socioeducativo e sociocultural. De aí que o noso xeto social se sitúe na intersección entre a cultura e a educación. Como mediadoras, traballamos na difusión e didáctica cultural baixo os códigos deontolóxicos e a perspectiva da educación social, isto é, cuidando os procesos, procurando a participación, primando a perspectiva comunitaria, integrando valores sociais nas nosas accións, e isto facémolo en tempos e contextos culturais, sociais e educativos do máis amplo e diverso. Se a educación, a educación social, a non regrada, é a que nos dá metodoloxía, a cultura é o que define as nosas áreas de intervención. E dentro do mar inmenso que é a cultura, en Xandovela centrámonos especialmente nestas catro que aparecen aquí, non? A literatura, o patrimonio cultural e material, o xogo e a lingua. Aínda que calquera destes catro ámbitos dáse de xeito transversal na meirande parte das nosas actuacións e proxectos. O xogo ocupa un lugar especial no xeito de concibírmonos, pois non só buscamos a difusión do xogo como parte do patrimonio cultural de noso, senón que para nós é unha ferramenta fundamental para abordar outros contidos culturais e sociais dun xeito inmersivo, ameno, didáctico e motivador, sobre todo. Queríamos agora amosarvos unhas cantas experiencias cuxo obxectivo primordial é a dinamización lingüística e a socialización en galego no tempo de lecer, nas que empregamos o xogo como ferramenta ou metodoloxía e que nos axudarán despois a ilustrar e xustificar algunhas reflexións e conclusións ás que chegamos e que compartiremos con vos a continuación. Algunhas destas experiencias teñen que ver coa intervención directa co público infantil ou familiar, e outras coa creación e posta a disposición de recursos para o seu aproveitamento por parte de quen quixer. Comezamos falando das tardes xogantinas. As tardes xogantinas é unha proposta do Departamento de Lingua do Concello de Santiago dentro da programación do apego, no que semanalmente xuntábamos ao redor de 15 nenos e nenas de 3 a 6 anos para xogar alrededor dun centro de interese ou temática. Para moitas destas crianzas, tratábase da primeira experiencia alén da escola na que participaban soas, sen o acubillo de pais ou nais, correto de socializar entre os seus pares con autonomía. Dentro desta proposta, aparentemente sinxela, atopámonos coa responsabilidade de aportar experiencias divertidas e significativas a través do xogo ao tempo que alentábamos e afianzábamos o uso do galego. Xogando ando, a ira xandoveleira e xoguetoloxía son tamén propostas que xiran ao redor do xogo, mais o público destinatario e o familiar. Procuran fornecer dun tempo conxunto no que xogar e pasalo ben, aínda que hai detrás outros obxectivos relacionados co diálogo e socialización interxeracional, coa posta en valor do patrimonio lúdico galego e con fornecer a xeracións adultas pois de ferramentas, ideas, recursos para poder transferir o ámbito privado familiar xeitos de facer, empregar o xogo para o fomento e consolidación do galego, do uso do galego no tempo de lecer. Máis concretamente, xogando ando é unha actividade para familias con crianzas de 3 a 6 anos, no que se comparten xogos, recursos, a través dun determinado tema. A ira xandoveleira é unha ludoteca itinerante, onde recuperamos xogos tradicionais e inventamos outros, no que a lingua é parte fundamental. Por último, xoguetoloxía o que busca é recuperar tamén o patrimonio lúdico material, no que convidamos a crear xogos, enredos, con refugallos, materiais naturais, como se fixo sempre, e tamén o patrimonio lúdico de tipo inmaterial,
no que se recuperan xogos que non precisan de ningún tipo de material e nos que a compoñente lingüística é fundamental. Lingua Forza 3 naceu co nome de Ludotecas Lingüísticas como proposta do Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Vigo para vincular o currículum de lingua co de educación física e dotar o profesorado de ferramentas. En primeira instancia, concibiuse para ser desenvolvido en ámbito escolar, mas temos testada tamén e absolutamente a súa valía e pertinencia en contextos de lecer. O interesante desta proposta de acción directa co colectivo infantil é que desencadeou na elaboración dunha serie de recursos para o profesorado e para educadoras e educadores en xeral, como a guía Bota e Rebota e Cae na túa boca, na que se presenta un repositorio de actividades e xogos con forte componente lingüística, e que inspiraron a súa vez a edición dunha serie de pezas audiovisuais recreando, a xeito de exemplos inspiradores, varias destas propostas lúdicas. Temos tamén o Somos Xogo. A idea deste proxecto é visibilizar a riqueza do patrimonio lúdico galego e alentar a creación de xogos de mesa en galego, evidenciando a falta deles, poñendo valor aos xa existentes e fomentando a creatividade xogantina, o que nos chamamos creatividade xogantina. Para conseguir este último aspecto, o formato que vimos máis acaído empregar foi o de concurso. Nesta primeira convocatoria participaron un total de 16 xogos. Se ben é certo que tivemos dúas limitacións importantes, non? Unha de ámbito territorial, pois só concurrían persoas da provincia da Coruña, e outro prazo, xa que dispuxemos de tan só 2 meses para recibir propostas. Desta iniciativa, desta proposta, poñemos en valor non só a posta a disposición destes novos 16 xogos en galego, senón e sobre todo o proceso creativo que se deu en numerosas escolas, en asociacións e tamén no ámbito familiar, arredor dos xogos culturais e lingüísticos a converter en xogo. Os nosos objetivos, alén dos específicos que cada proxecto e actividade procura, é que quen fale galego o siga a facer, e quen non o faga teña unha actitude positiva cara a él o entenda e vai incorporando recursiños como léxico, expresións, cántigas, fórmulas de rifar ou de botar sortes, e tamén buscamos crear novos recursos para profesionais da educación. Pois de todas estas e outras experiencias tiramos unha primeira reflexión. Eu xogo unha ferramenta válida e eficaz para promover o uso do galego entre as crianzas. Desde a nosa humilde opinión, desde a nosa humilde experiencia, a resposta rotunda é sí. O xogo é unha das actividades principais deste colectivo, a través do cal aprenden a construirse, a coñecer o mundo, a experimentar, a relacionarse e tamén a se expresar, entre outras moitas cousas. E fano como experiencia inmersiva, libre, gozosa e curiosa. Estas primeiras características da actividade lúdica debuxan un caldo de cultivo idóneo para apostar polo xogo como metodoloxía para a socialización en galego. A motivación e o entusiasmo a priori témolos da nosa man. Agora ben, se ben é certo que empregar o galego como lingua vehicular nas actividades de lecer está ben, ás veces non é suficiente. E non só isto, senón que o xogo ten un grande potencial para explorar e vehiculizar outras moitas aprendizaxes de índole sociocultural, polo que obviar estas potencialidades implica desaproveitar oportunidades para que a inmersión lingüística sexa ademais construtiva e significativa para a rapazada, e que sirva tamén para explicar, simbolizar, representar e recrear o noso mundo. A raíz desta primeira reflexión, chegamos a unha serie de pequenas conclusións que quixéramos compartir con vos a modo de chaves ou orientacións de carácter metodolóxico e pedagóxico para que o papel das persoas mediadoras sexa efectivo á hora de empregar o xogo para a socialización en galego. Estas son: ten que ser un traballo consciente e meditado, tanto a hora de programar como a hora de intervir na relación directa coas crianzas. Neste caso, a reacción inmediata das mediadoras ten que supoñer un reforzo positivo a quen o fala de sempre, a quen o fala de novo ou a quen non o fala. Non adoitan aparecer reaccións negativas ou adversas á lingua nestas idades, 3, 6 anos. Mais sí cuestionamentos, confusións ou sensacións de extrañamento por sentir allí a unha palabra ou unha situación. Neste caso, a repetición, a explicación pausa de paciente, suelen ser as estrategias máis sinxelas e efectivas.
programar actividades poñéndoas en relación e contextualizándoas co medio e sociocultura para que sexan un proceso construtivo e significativo. Isto é, traballar con temáticas coñecidas e motivadoras, como poden ser os ciclos festivos, ciclos festivos, referencias cotiais, etc. Traballar co medio inmediato sempre que sexa posible tamén axuda a que as crianzas poñan en valor o que lle rodea, con referencias a elementos palpables, manipulables, observables no seu día a día, e incluso para que poidan volver a experimentar con elas fora da propia actividade. Por exemplo, poñamos por caso que imos dar un paseo por unha carballeira e propoñemos o reto de a ver quen é quen de apañar máis landras en 3 minutos. Esta sinxela premisa permítenos introducir transversalmente un hache de contidos, o coñecemento do medio e o léxico relacionado. As landras son o froito do carballo, a comida favorita de porcos e esquíos, etc. A chegar á literatura oral en forma de adiviñas, cantigas ou trabalinguas relacionados co froito ou ca árbore, etc. Transmitir o noso universo máxico, dándoles a coñecer aos trasnos e jazafellos, habitantes da carballeira, e os trucos para poder cazalos, como de poñerlle elementos para contar, como poden ser uns chícharos ou unha presadiña de landras das que estamos apañándos. Tamén utilizar as landras como elemento de xogo para botar unha partida ao teño-teño non chodou ou para usar no canto de chapas ou tabas. E, bueno, un sinfín de posibilidades máis. A actitude lúdica e o pensamento fantástico ou máxico. As mediadoras, cunha linguaxe próxima, temos que ser quen de aproveitar e cultivar a capacidade de asombro e curiosidade das crianzas. E isto conséguese tendo tamén unha actitude lúdica propia, mantendo o foco no pensamento fantástico e simbólico, no afán de superación, de experimentación, de ensaio e erro que teñen as crianzas. Partir do cotiá e administrarlle cualidades sorprendentes á hora de propoñer un xogo. Por exemplo, presentar os xogos cunha narrativa propia, memorable, desafiante, estimulante, como se de un reto ou aventura se tratase na que se poidan mergullar. Son algunhas estratégicas lúdicas que fan gañar a súa motivación. Se o xogo en sí garante inmersión, motivación, as narrativas facilitan que sexan experiencias significativas e que poidan conectalas con outras vivencias da súa vida. Isto é que as persoas mediadoras somos unhas aventureiras máis e que participamos da aventura contagiadas da actitude curiosa, entusiasta e rapazada. Se imos cazar jazafellos, estaremos todas as preitas sentindo rebulir por aquí e por alá e deixándonos sorprender tamén por todo aquilo que se nos presente. Participar en igualdade desde desta actitude lúdica infantil sen perder o rol de persoa adulta, pois non é sinxelo, mas entendemos que é a chave do éxito. A oralidade. O xogo grupal permite a narración e a pregunta, e isto é absolutamente fundamental. Alén do xogo propiamente dito, nós o que facemos é garantir tempos e espazos para falar e escoitar, en formato de asamblea en círculo, onde todas e todos nos vexamos as caras, alentando a conversa informal e as preguntas abertas, facilitando a participación de todas as crianzas, propoñendo cousas ou expoñendo as súas vivencias e opinións. Tamén vincular a actividade lúdica con outros xeitos de expresións, a literatura, a música, o teatro, xogos de mesa, a plástica, etc. Permite dar a coñecer outros referentes e contidos culturais galegos e en galego e retroalimentarse conxuntamente. O diálogo interxeracional. A vinculación coas xeracións máis vellas polas que aínda senten o apego máximo nestas idades, pais, nais, avós, avós, docentes, etc., é moi positiva e necesaria para a transmisión do galego. Se non se atopan tempos e espazos para partillar xogos entre xeracións, as actividades pódense conseguir a través da interpelación directa ao que teñen na casa e as vivencias persoais e familiares. Por exemplo, preguntan a casa a ver se saben dos cazafellos e como poder cazalos, ou hoxe resolvemos a adiviña da landra, a ver quen nos desafía mañá con outra adiviña. Preguntadelle as avoas e os avós, que son a quen acostuman a saber unha chea destas cousas. A continuidade. Isto é unha evidencia. Canto máis máis continuadas sexan as experiencias de xogo en galego, mellor os resultados, obviamente. A adaptación e a flexibilidade e participación.
traballar con grupos pequenos, facer partícipes a rapazada na escolla e nos ritmos, escoitar os seus intereses nun ambiente de afecto e confianza, facilita ter sempre unha palabra, un coidado e unha atención para cada un, cada unha, o que revirte positivamente na súa autoestima e que pouco a pouco vayan gañando en autonomía e iniciativa, fortalecendo á vez a súa autoestima e identidade lingüística. E naturalidade e positividade. Non hai fórmulas pechadas, mas optar por traballar en positivo desde as emocións, fronte á imposición, podemos concluir que é o máis importante, pois como a todo nesta vida, vaya. Bueno, pois nada, con isto rematamos esta breve exposición, agardando que vos fose de proveito, e emprazándovos a participar na sesión presencial arredor desta presentación que teremos o vindeiro 4 de novembro, e que na que nos encantaría compartir experiencias e opinión con todas e todos vos. Moi, moi agradecidas pola vosa atención e recibide un saúdo xantín. Moitas gracias.